Chega o mediodía e Manu acode ao comedor escolar cos seus compañeiros. Nada diferenza o seu menú, agás que antes de comezar hai que pesar todos os alimentos e que non pode deixar nada no prato. En el día a día implica hacer un control cuando nos levantamos, ver qué vamos a desayunar en cuanto a pesos de cada cosa que va a desayunar, ponerle la insulina correspondiente, que esto nos lo dice una maquinita, no hay que inventárselo, en función de lo que va a comer, la máquina te dice tanto de insulina. Y en el post hay que controlar que lo que le hemos puesto de insulina respecto a lo que ha comido ha todo ido bien. Teñan ou non teñan fame, teñen que comer eses hidratos de carbono que lles pautan, unha constante toma de decisións, saber si van a facer deporte, si non van a facer deporte, para poder manter os seus niveles glicémicos o máis estables posibles. Para el, como para outros meniños diagnosticados con diabetes, esta é outra máis das rutinas cas que conviven. Unha rutina que levan con eles alá onde van. No colexio incorpórase como unha norma máis. A diabetes vai a todos os ámbitos no que están, no centro educativo, no recreo e sobre todo no comedor, porque é necesario que non lles fagan un menú especial, senón que lles pesen a comida para que poidan administrar a insulina acorde co que están comendo. La verdad que tenía muchas dudas de si iba a poder quedarse a comer al cole, porque yo ya la verdad que pensé directamente que no. Entonces su profesora no me puso ningún problema en los controles post, que también, bueno, se hacen bastante sencillos. Y yo ahí como quedaba por perdido el tema del comedor, digo, bueno, pues nada. Pero nada, hablé con Arume, pues imagínate, salimos del hospital un viernes, el lunes. Y desde el principio me dijeron, no te preocupes, lo vamos a poder arreglar, no sé todavía quién va a estar encargado o cómo lo vamos a hacer, pero despreocúpate. Hoxe, os compañeiros de Manu aprenden algo máis sobre a diabetes. Pois as xornadas estas teñen como obxectivo que o resto de nenos e nenas vexan que comen igual ca eles, que non poden deixar que lles sobre comida e que non teñan medo a invitalos a un cumpleanos, a invitalos a dormir, a invitalos a que vayan á súa casa pola tarde, que vexan que comer san é unha necesidade para todos e todas, non solo para o neno con diabetes, e que se todos comemos un pouquiño mellor, eles se sentirían menos diferentes agora de comer. Conocen que Manu tiene algunas necesidades diferentes, en este caso en clase, controlarse y tomar ese aperitivo de la una. Entonces, por ejemplo, en su clase todos saben que cuando la aguja azul está en la jirafa y la verde en no sé dónde, en no sé qué animal, es la una y Manu se tiene que tomar su aperitivo. Saben, por ejemplo, que cuando tienen cumpleaños y tienen un bizcocho, pues Manu tiene que tomar menos, y si es zumo normal con azúcar, pues no lo podría tomar. De hecho, creo que fue él el otro día en un cumpleaños que dijo, por favor, a ver si le decís a vuestros papás que cuando sean cumpleaños manden zumos sin azúcar, para que yo lo pueda tomar también. O sea que él lo tiene bastante claro. Aínda que non existen cifras oficiais, calcúlase que a diabetes afecta en Galicia a máis de 2000 rapaces e en Pontevedra a uns 300. A Asociación de Nenos e Nenas con Diabetes de Galicia chegan cada vez máis casos de debutantes en idades temperás. A verdad que nos sorprenden sempre moito, eles enseguida asumen todo esto e son o motivo polo que seguimos loitando e peleando, ver con que entereza, con que resiliencia, non só asumen unha situación difícil, sino que salen reforzados e tiran para diante.